Benvidas a Pingando. Eu son Laura, xornalista, e invítoche a aprender xunto a min todo o posíbel sobre o ciclo menstrual. Ola a todas e benvidas un día máis a estas entrevistas. Hoxe estamos con Carmela Cela, investigadora predoutoral no Centro de Bioloxía Molecular Severo Ochoa e divulgadora en Ecos de Xigantes e Ciencia con Carmen e de xeito individual tamén na súa propia canle de YouTube. Ola Carmela e moitas grazas por estar aquí. Hola Laura, pois moitas grazas a ti por convidarme, que bueno, xa sabrás que eu son fan deste podcast, así que vir é casi un agasallo, así que moi contenta de estar por aquí. O agasallo que veñas. Bueno, o primeiro xa para entrar así de golpe, que pasa con todo isto de químico contra natural? Pois esta é unha boa pregunta porque realmente agora hai unha tendencia un pouco non como a quimiofobia, que todo aquilo que está relacionado coa química e cos químicos parece que nos bota para atrás, que todo o queremos orgánico, biolóxico e super respetuoso con non sei con que, porque realmente a química está en todo. De feito, todo o que nos compón a nos mesmos está feito de química. Todo o que nos mantén vivos son reaccións químicas. Entón, ese medo un pouco á química do descoñecido non ten moito sentido. E a min o que máis gracia me fai é todos eses produtos, todos eses embalaxes que poñen orgánico, biolóxico, cando son cousas de comer, que obviamente é que teñen que ser orgánicas e biolóxicas. Porque en química definimos orgánico como todo aquilo que está composto de materia orgánica, que simplemente é que este feito por carbono, oxígeno, nitróxeno e hidróxeno, que son as moléculas da que está feito prácticamente todo. Entón, facer esa distinción entre químico e non químico realmente non ten moito sentido. E tamén outro detalle interesante é que moitas veces miramos nos embalaxes dos produtos de alimentación e vemos que hai moitos deses conservantes que se chaman E430, E200 non sei canto. E parece que os queremos evitar, cando realmente son, se os buscas, moitas veces son moléculas inofensivas, por chamarlle de algún modo, son moléculas das que o teu propio corpo está feito, son aminoácidos e produtos que polas súas características son pois antibacterianos ou antimicrobianos para que eses produtos se conserven durante máis tempo, pero que non teñen por que facerche a ti ningún mal. De feito, están facendo o ben de que esa comida non este contaminada e a poidas comer. Así que eu creo que non debería haber esa quimiofobia, porque moitas veces son cousas completamente inofensivas. E as que son dañinas xa están prohibidas polas autoridades competentes, polas axencias dos medicamentos e de toxicoloxía. Así que todo aquilo que consumimos, se non é en grandes cantidades, porque en grandes cantidades incluso a auga é mala porque podes morrer de sobrehidratación, pois non hai que ter ese medo ou ese rechazo cara ao químico. Claro, é que xustamente sobre isto vin onte como listas de ingredientes dun plátano ou dunha mazá, entón, claro, é super gracioso porque a lista que sae de todo o que contén é longuísima. E logo ven esta xente a dicir, non, a lista canto máis curta mellor, canto o que dicías, cantos menos non sei que teña, mellor, e realmente iso, que case como se prefire, como se quixeses que as bacterias estivesen máis presentes con tal de que non haxa un químico malo. Xa, é que o que dice totalmente, porque se un plátano ou unha mazá o escribes nesa nomenclatura que existe, que é simplemente unha nomenclatura pois, do sector alimentario ou da nutrición, que son eses E200 non sei que, ten moitísimos. E de feito, ese é un meme que eu tamén o vin, a ver se o recupero nas redes sociais, que a primeira imaxe é pois, unha lista super longa de glicosulfato de non sei que, E200 non sei canto, e lelo todo iso e poñenche, e que produto será este? E a seguinte imaxe é unha mazá, un plátano, é que non ten moito sentido ter esa reticencia cara a simplemente unha nomenclatura. De onde crees que ven toda esta quimiofobia? Pois igual da información un pouco contradictoria que podemos atopar dependendo que consultemos, porque claro, se nos informamos en medios que se dediquen sobre todo a, como diría, a comida saudable, pois sí que é certo que
os ultraprocesados, quizáis os pastéis e todo este tipo de bollería industrial, pois todo iso sí que contén moitos azúcares e moitas graxas que non por ser azúcares e graxas van ser malos, senón que polas cantidades que teñen no pouco espazo que o vas comer, quero dicir, se comes un boliño deses vai che dar moitas máis graxas e moitas máis azúcares que se comes froita ou se comes un cacho de pan ou o que sexa. Entón, se cruzamos esas dúas informacións, podémonos atopar nun espazo como indeterminado de, vale, estánme dicindo por un lado que comer moitas cousas producidas industrialmente é malo, pois se busco eses mesmos ingredientes noutras cousas que poden ser froitas e verduras, tamén é malo. Pero realmente é máis a cantidade ou facerse moi asidua a comer ese tipo de alimentación e sustituílo por outra moito máis saudable o que é malo, pero non os químicos en sí, porque están en todo. Así que eu creo que ese contraste de información que nos ven de dúas fontes e que no noso cerebro como ten sentido, pois que o mesturamos. Claro, é que nisto tamén é moi importante que as persoas que escriben ese tipo de información sepan do que falan, porque senón é o que distí, que ao final cruzamos informacións, que ao final tamén pasa un pouco coas pseudociencias. Digamos que a parte que nos creemos é a parte que ten sentido se o pensamos, que logo iso cando se estuda e se fan as investigacións e todo, vese que non é real, pero a premisa en sí tería sentido, entón é moito máis fácil que o creamos. Pois sí, justamente. Bueno, moitas veces lígase esta parte de química, sobre todo cando falamos de ciclo menstrual, con disruptores endocrinos. Entón, que son? Cal sería o perigo, digamos? Claro, aí xa nos metemos noutro tema porque non é o mesmo falar de químicos que están presentes en produtos de alimentación e que non por ser químicos, porque todo é química, van ser malignos, con outros produtos tamén químicos que sí que poden ter alteracións nos nosos organismos e por iso hai legislacións que proíben pois, o seu uso en produtos de consumo, pero que moitas veces nos produtos de consumo están en pequenas cantidades que non van ser malos para nós, pero que unha sobreexposición sí que nos pode danar o noso organismo. E ese sería o caso dos disruptores endocrinos. Que os disruptores endocrinos, que na xerga moitas veces chamaselles EDC, das siglas en inglés, pois son moléculas que pola súa estructura química son moi parecidas a moléculas que sí que temos nós, moléculas do sistema endocrino, que é o sistema pois, das hormonas, pois, os famosos estróxenos, progesterona, etc. Entón, estes disruptores endocrinos o que fan é semellarse moito á estructura química que teñen, por exemplo, os estróxenos, por poñer unha molécula que non sea familiar, entón poden alterar as vías nas que funcionan os estróxenos no noso corpo. E poden facer de varios modos. Poden bloquear a acción dos estróxenos, entón, aínda que nos teñamos estróxenos naturales, como os receptores deses estróxenos estarán ocupados por estas moléculas disruptoras, os estróxenos non van funcionar, ou poden facer o contrario, poden simular moi ben a estrutura dos estróxenos e facer o mesmo efecto. Entón, se estamos expostos a eses disruptores, teríamos como unha sobreactivación dos estróxenos no noso corpo. Teñen varias vías de actuación moi diversas e dependendo que disruptor se trate, pois tería un efecto ou outro. Que, por exemplo, disruptores endocrinos así un pouco famosos son os famosos parabenos que están presentes en moitos produtos cosméticos e cada vez téndese máis a carácter produtos cosméticos libres de parabenos, pois champús, xabóns, cremas, que nas cantidades que están presentes en xabóns e cremas non deberían ser tóxicos para nós nin facer ningún tipo de estrago na nosa saúde e por iso están permitidos. Pero como cada vez se afonda máis neste tipo de investigación e se ve que sí que poden ter algúns efectos no noso sistema endocrino e hormonal, pois cada vez téndese a eliminalos. Pero, en principio, non deberían facernos un mal moi grande porque non é unha exposición moi continuada, teria que ser moito máis cantidade para facer o efecto que teñen as hormonas en nós. E non só están en produtos cosméticos ou de higiene, senón tamén en higiene do fogar, pois, deterxentes, xabóns, líquidos para limpar o chan, etc. Tamén en herbicidas, en produtos insecticidas. Están presentes en gran parte de produtos porque teñen tamén esa capacidade, son tamén conservantes, digamos, esa capacidade de facer que os produtos non se estraguen por contaminación de microorganismos ou bacterias. Entón son moi útiles para o que ven sendo toda esa industria.
Sí, é que eu lembrome moitísimo cando falo deste tema, cando, non sei cando sería, igual hai 10 anos como moito, que empezaron a aparecer sobre todo en todos os xoguetes que eran para nenos, inclusive en anuncios de televisión, todos poñían libres de BPA. Foi como un boom que creo que foi cando se descubriu un pouco o que facía e aparecían iso na televisión en case todos os anuncios. Xusto. Tamén moitas botellas de plástico agora tamén aparece ese símbolo de libre de BPA, porque o BPA é tamén, non me lembro ahora do nome así longo, creo que é bastante complexo para vento, non sei ben agora o nome, pero sí que é un disruptor endocrino e está presente en moitos plásticos. Entón sí que Pero claro, é o que dicíamos que según vai avanzando a investigación sobre esos produtos, vanse prohibindo e vaise adaptando un pouco a legislación. Claro. E claro, nos nenos, decías sobre todo dos xoguetes, nos nenos é moito máis importante porque claro, cando estás en idade de crecemento, o sistema endocrino é moi importante porque non só afecta as hormonas que estamos habituadas a falar neste pingando, que son as do ciclo menstrual, senón tamén a todas as hormonas do crecemento e outros Da sistemas que tiroides son tamén, de tiroides claro. que son moi importantes para o crecemento. Entón, claro, que os xoguetes estén libres de disruptores endocrinos é bastante importante. Sí, porque digamos que non xa temos como un sistema máis ou menos establecido, aínda que se pode alterar bastante facilmente, pero bueno, que é máis ou menos estable, pero De nos feito, nenos vin fai pouco unha gráfica que poñía pois as distintas idades, pois o desenvolvemento embrionario, fetal, xa o nacemento, as idades máis temperás e como ían afectando estes disruptores nas distintas idades. E sobre todo, creo lembrar que estaban máis concentrados, bueno, tamén poñía como afectaban a distintos sistemas, porque non só afectan o endocrino, senón tamén o inmunitario, porque depende moito do claro. endocrino. E ian poñendo, pois eso, en función da idade, en función dos sistemas, como ia afectando. E acumulábanse, sobre todo, pois eso, no desenvolvemento embrionario fetal e nas primeiras idades da vida. Porque, claro, se as nais xestantes ou as persoas xestantes están expostas a eses disruptores endocrinos, tamén pode ser perigoso para a xestación e para o desenvolvemento desas crianzas. Sí, iso tamén é super importante. E agora, cando estabas falando dos estróxenos, estábame lembrando dunha historia bastante graciosa, porque claro, con todo isto dos químicos, había mulleres que rexeitaban a pílula simplemente porque estaba feita con hormonas sintéticas de laboratorio, digamos. Parecíalles que era pouco natural. Entón, houbo unha farmacéutica que comezou a facer pílula con hormonas que extraía de vacas. Entón, claro, o tema é que as hormonas sintéticas de laboratorio parecíanse moito máis as hormonas que ti tes como persoa humana que as que tiña unha vaca. Pero como se vendían como hormonas naturais porque estaban sacadas dunha vaca, moita xente as tomaba. E claro, logo iso, pois Bueno, todos os problemas. estás nos dando un pouco a volta ao cerebro con toda esta moda do natural, porque a mí pareceme moito menos sostible ou co medio ambiente extraer esas hormonas das vacas que producilas no laboratorio, porque no laboratorio probablemente será ou síntese química, que é mezclar produtos e facer que reaccionen, ou por enxeñería xenética en bacterias, que non produces ningún sufrimento animal, é moito máis barato de producir en moita máis cantidade e moito máis semellante ás humanas, porque o que se fará é clonar o xen que produce a hormona humana e producilo en bacterias, entón a semellanza vai ser moito máis químicamente exacta. Claro, pero non, como era Sí, natural. como era natural, era producido en vacas de confianza, un pouco, de feito, antes igual sí que se facía porque era o único que se coñecía, a insulina, hoxe en día producese de maneira recombinante nos laboratorios, iso mediante enxeñería xenética, pero antes o que se facía era extraela de porcos, e funcionaba moito peor porque che podía dar moitas máis reaccións alérxicas, porque claro, é doutra especie. Mentras Claro. que se é producido en bacterias e é da túa propia especie, pois vai funcionar moito mellor que o caso de hoxe en día tamén. Sí. É que eu coñecí outro caso, pero agora esqueceuseme. Non sei se era a testosterona que tamén se sacaba de algún animal, bueno, Eso. había cada cada efecto secundario que era para flipar.
Sí, é que esas cousas foron avanzando moito tamén según se ian desenvolvendo os métodos para facelo, pois, deso, dun xeito máis químico no laboratorio. Bueno, falando outra vez dos disruptores endocrinos, en moitas ocasións asocianse coa endometriose. Entón, contanos un pouco por que poderían estar relacionadas. Bueno, pois eu alegrome moito de que me introduciras neste tema porque Laura contactoume un pouco pois para iso, para falar sobre a endometriose. É o certo que, bueno, coñecía así de oír falar, pero facer esta lectura, esta documentación un pouco para falar deste tema, pois veume super ben porque aprendín un montón de cousas. Entón, se che parece, primeiro introducimos un pouco que é a endometriose para que non o coñeza. Pois a endometriose é unha enfermidade que afecta pois, á población femenina ou de persoas que menstruan, que consiste en que medra ou se expande o texido endométrico, que é o que recobre o útero, é o que fai posible a menstruación fora do propio útero. Podería pois, empezar a medrar pois, alrededor das trompas de falopio ou na cavidade peritoneal, que é pois, onde temos os intestinos e o resto de cousas da barriga. E ese crecemento de texido donde non debería, pois produce unha gran dor, porque produce que medre texido onde non debería, polo tanto haxa inflamación, unha resposta inmunitaria exagerada e polo tanto dor. Menstruales tan fortes que padecen algunhas persoas que menstruan. E, bueno, é unha patoloxía bastante descoñecida e bastante pouco visibilizada porque pouca xente sabe en que consiste, en que o produce e, en cambio, pois afecta, creo que a un 10% de todas as persoas menstruantes. Sí, Creo que entre 10 e 15. Entre 10 e 15. Creo que estiven vendo datos que no mundo a máis de 200 millóns, en España a máis de 2 millóns. Non coñezo os datos en Galiza, pero, bueno, poderíase extrapolar, imagino. Así que, para ser tan padecida, é moi pouco coñecida. E pensaredes, pois igual é que se descubriu fai pouco, entón pois non estamos familiarizadas con isto. Pois non, amigos, porque describiuse no 1894. Ti podes creer que unha patoloxía do 1894 teñamos que virnos aquí a pingando a facela popular? Pois sí, pareceume bastante chamativo. E, de feito, bueno, podemos contar unha pequena anécdota que nos aconteceu alrededor deste tema, porque a mí pareceme bastante gracioso, é que cando Laura me contactou, envioume un artigo que a ela lle pareceu interesante que explicaba, pois, eso, moitas cousas relacionadas ca endometriose, pois como está relacionada co sistema inmunitario, cos disruptores endocrinos, e, bueno, en que consiste. Eu, bueno, pois lín ese artigo e tal, e xa íamos quedar para gravar hoxe, e xusto esta semana chegoume un correo da Sociedade Española de Inmunoloxía que hai unha reunión mensual para falar dun tema de investigación, e xusto desta semana era a muller que é a primeira autora do paper que me enviara a Laura, do artigo que me enviara a Laura. Entón foi como conxunción astral para falar da endometriose. A mí fixeme moita gracia. E, de feito, moitos dos datos que traio e moitas das cousas estas que imos falar pois veñen do artigo que estiven lendo e da charla que deu esta muller que se chama María Pilar García Peñarrubia, que é da Universidade de Murcia, ten un grupo de investigación pois eso, sobre endometriose, e que gustoume moito a súa charla e dá datos moi interesantes. Entón, agora que xa sabemos o que é a endometriose, que produce moita dor, que é unha enfermidade un pouco invisibilizada, o que decía esta investigadora é que por que está invisibilizada? Pois, punto número 1, porque non é mortal, non é unha patoloxía mortal, ainda que produza unhas dores moi fortes, non é unha patoloxía mortal, e punto número 2, porque é unha enfermidade feminina, é unha enfermidade que afecta pois, as persoas menstruantes, clásicamente mulleres. Entón, iso fai que non sexa pois tan estudada como outra que pode afectar a toda a población ou que pode afectar a solo homes. Así que, pois é un pouco triste, sobre todo ela comentaba que teñen bastantes problemas para ter financiación, porque é un grupo especializado en endometriose que toca varios paus sobre pois, inmunoloxía ou disruptores endocrinos ou tamén como afecta a microbiota, e que moitas veces os seus proxectos por parte do Ministerio de Ciencia están moi ben valorados, parecenlles moi interesantes, pero non o suficiente como para darlles fondos. Entón, o que teñen que facer moitas veces é facer prácticamente crowdfunding eles mesmos para ter eses fondos. E contou unha historia que me pareceu moi bonita, que Lucía Arnaiz, que é unha cantante, creo que ten un grupo, pois o que fixo foi promocionar un festival de música que se chama Endomequé, porque é o primeiro que che din, non? Diagnosticanche endometriose e ti dis Endomequé.
Entón, ese festival de música, pois todo o que se recaudaba pois era para a investigación deste grupo de Pilar García Peñarrubia. Entón, pois, además tiñan grupos super potentes, creo que La Dilla Rusa e grupos así bastante coñecidos, que fixeron ese festival e que o recaudado pois foi para a investigación. Así que é unha pena ter que recurrir a esas cousas, pero tamén é bonito ver como sí que hai un interese por parte da poboación pois para resolver este problema. Así que a pregunta cal é? Que os disruptores endocrinos, non? Sí. E que gustoume No, tamén é este moi tema que interesante, ademais é algo que digo eu sempre que as investigadoras tamén comen. Por moita vocación que teñan, non lles podes dicir, pois mira, investiga e xa no tempo que che quede xa buscarás a vida para ver como comes. Non, o que temos que facer é conseguir que polo traballo que fan, que cobren, porque é o que quere todo o mundo, cobrar polo traballo que fai. E ademais un traballo tan importante, e que moitas veces, pois iso, a vocación que parece como a fórmula máxica pero que para non dá de comer. E ademais nun laboratorio, aparte de pagar o persoal, que é unha parte fundamental de que funcione, porque sen traballo humano é imposible soster unha investigación, tamén os reactivos e todo o material que se emprega é bastante caro. Entón non se pode claro. vivir do aire, porque non se podería sacar adiante ningún os resultados nin ningún os datos. Entón, pois iso, se queres falamos un pouco de como Sí. afectan os disruptores endocrinos, pois o artigo este que propuxo este grupo de investigación, que a verdad é bastante interesante. Entón, déxame pensar. No, o que pasa... Para mirar os apuntes. Pausa para mirar os apuntes. O que sucede é que no que máis se está investigando é en que produce a endometriose. A endometriose, por que se produce? Que factores desencadean que se poida producir esta enfermidade que se chama endometriose, que ten pois, eses efectos tan graves de unha dor moi intensa que pode facer que a xente que o padece pois o producir estes dores tan fortes pois ten consecuencias socioeconómicas de pois igual estás tan mal que non podes ir a traballar, que tes que privarte a ti mesma de facer certas actividades porque estás sufrindo unha dor moi intenso. E como tamén é moi raro de diagnosticar, porque tardas en diagnosticar de entre 5 e 7 anos, que é moitísimo, porque estás cunha patoloxía que pensas que estás tola porque doeche moitísimo, non sabes por qué, e non se che diagnostica ata pasado bastante tempo. Isto tamén é un problema polo xeito no que se diagnostica, que na charla esta contounos Pilar que para diagnosticalo claramente podes ter síntomas, como pode ser que pois, ese dor tan forte, que teñas dor tamén durante as relacións sexuais e demais, pero para diagnosticalo 100% seguro é que teñenche que abrir a cavidade a cavidade pélvica para ver ese texido que crece onde non debería. Entón, claro, é unha técnica moi invasiva de diagnóstico. Non se pode facer así a lixeira de pois teño dores menstruales, pois vou abrir a ver que hai, non, porque é moi invasivo, podes crear infeccións e problemas máis graves. Entón, adoita ser o último recurso que é cando se diagnostica e por iso é tan difícil. Por iso tamén se a investigación se encamiñase máis hacia atopar certos marcadores que se poderan detectar, por exemplo, en sangue, que é moito menos invasivo, pois sería moito máis beneficioso. Entón, certas teorías que din por que se produce esta endometriose, porque se atopamos a raíz tamén sería máis fácil atopar un tratamento, pois unha é que me impresionou porque non a coñecía, é a menstruación retrógrada, que eu non sabía que isto sucedía e de feito sucede a maioría das veces e a maioría das mulleres, non sei se era un 80%. Sí, entre 80 e 90. Como tampouco está moi estudado, os porcentaxes varían un pouco, pero sí, entre 80 e o 90. Claro que, bueno, menstruación retrógrada defínese como que en lugar de, bueno, que parte do sangue cae pois, pola cavidade uterina e pola vaxina ata sair do corpo, pero hai parte dese sangue que non, que fai o camiño inverso, que iría como hacia as trompas de falopio e parte incluso sairía fora do sistema reproductor e se podería verter por esa cavidade pélvica na que logo crecerían eses texidos que non deberían estar aí e producirían inflamación e, polo tanto, dor. Esa é unha das teorías que se din, porque claro, como esas células do endometrio abandonan a cavidade uterina cara a outros lugares, pois que esas células empezarán a medrar onde non deben. Pero claro, non pode ser só isto,
porque se un 80% das veces ou das mulleres ou dos ciclos temos menstruación retrógrada, só un 10% teñen endometriose. Entón, pode que inflúa, pero non pode ser esa a única A causa. única causa, Entón, claro. outras das causas que... Claro. Entón, outras das causas que se estudan é que poida ter un factor inmunitario, que poida ser que ese texido comece a crecer e como é un texido inflamatorio e que está onde non debería, pois o propio sistema inmunitario comeza a atacalo e por iso se forman esa masa cada vez máis extensa de texido que non é maligno, porque se fora maligno falaríamos xa dun cancro, pero non é texido que non está transformado a células cancerígenas, senón que medra onde non debería e inflámase. E iso podría estar implicado o sistema inmunitario. Despois tamén podría estar involucrada a microbiota, que falastes no podcast anterior con Andrea Muras, Andrea, sí. que estivo super interesante. Pois a microbiota tamén podría estar implicada porque nós temos unha microbiota que é beneficiosa e que está onde debería, pois, por exemplo, na vaxina para manter o pH ácido e que non teñamos infeccións, que teñamos simplemente a nosa microbiota normal e saudable, pero se a microbiota se estende a onde non debería, pois tamén provoca unha infección. Entón podría asociarse que esas infeccións que proveñen da microbiota normal que crece onde non debería, pois tamén activen o sistema inmunitario, produzan esa inflamación e esa dor. O caso é que non está moi claro cal destes factores ten máis peso ou é o que máis influe en acabar desenvolvendo endometriose. Entón, o estudo que propoñen o grupo de Pilar Peñarrubia pois é moi interesante porque liga varios destes factores e ademais introduce os disruptores endocrinos. Entón, o que eles propoñen é que durante o desenvolvemento dun feto a nai ou a persoa que xesta ese embrión e despois ese feto este sometida, non, este asociada tampouco, como se di cando estás Influída, exposta, no, sí, non sei. exposta, eso. Se a persoa xestante, mentras ten ese embrión, ese feto en desenvolvemento, está exposta a disruptores endocrinos, pois claro, o que o proceso de xestación que está moi influído polas hormonas e polos estróxenos, pois estaría tamén baixo o efecto deses disruptores endocrinos. Repetimos que ten que ser en altas doses para que faga efecto, pero imagínate que pois o teu traballo implica pois labores de limpeza e os produtos de limpeza que utilizas teñen disruptores endocrinos e ti tes unha exposición continuada con eles, pois podería influir o teu proceso de xestación. Entón, que pasaría? Que estas hormonas que se ven irrompidas polos disruptores endocrinos farían a súa función lixeiramente diferente ao habitual. Entón, isto podería levar a que os bebés que están medrando no útero materno tiveran unha distancia, creo que se chama, anogenital máis curta, que isto significaría, no caso das mulleres, pois que teñen o orificio da vaxina e o orificio do ano pois máis preto do que se tería nun desenvolvemento normal. Entón, isto faría que sería máis sinxelo que a microbiota que temos nas feces ou no ano se trasladase cara a vaxina, porque están máis preto. Entón, sería máis fácil que por unha hixiene inadecuada pois poderan colonizar as bacterias do ano a vaxina. Entón, estas bacterias, se continúan ascendendo, poderían chegar a cavidades onde non deberían e provocar esta inflamación e esta dor que acaba provocando a endometriose. Entón, ligan estes tres factores que serían o inmunitario, porque hai esa resposta exagerada, co microbiolóxico, porque se trasladan as bacterias onde non deberían, co dos disruptores endocrinos, que son os que causan que exista esa menor distancia anogenital nos fetos das mulleres que están expostos a eles. E isto, eles fixeron de momento só consultando bibliografía, quero dicir, é un traballo bibliográfico no que non aportan experimentos que realmente demostren esta hipótese. É unha hipótese, pero que ten bastante sentido porque engloba todo o que parece estar relacionado coa endometriose. Así que a min pareceume moi interesante, a verdade, este xeito de explicalo, que está por ver que sexa correcto, pero que daríalle unha explicación á endometriose, á orixe da endometriose. Claro, é que ademais
iso último que acabas de dicir que é super importante, que sempre estás falando de que o que propoñen e non que sexa así definitivamente, porque claro, o tema cos estudos científicos é que cando se publica un, pois normalmente está se está ben feito, está baseado na evidencia e todo iso, pero que sexa o que ti atopaches ou o que eses resultados sexan así nese estudo non quere dicir que sexa así universalmente. É dicir, que cos estudos avanzamos moitísimo, pero que hai en casos, por exemplo, se neste en concreto que non se fai un experimento, que non é que sexa a verdade absoluta. Porque moitas veces hai este tema de non, é que hai anos hai un estudo dicindo isto e agora hai outro que o contradí. Bueno, realmente que non se están contradicindo, están avanzando coa información que teñen nese momento. E xusto a min este artigo para o que máis importante me parece é para recopilar toda a información que había ata o momento, porque explícache pois eso, moitas particularidades de como afecta o sistema inmunitario, como afectan os estróxenos, e abre un campo cara a isto que eles observaron de como influen os disruptores endocrinos. Entón, moitas veces é importante recopilar o que hai ata a data, non todos os traballos son novidosos de acabamos de facer isto, entón demostramos outro. Tamén é moi importante saber ata onde chegamos agora para poder continuar nesa investigación, que é o que fixeron con este traballo neste grupo e que abre pois, moitas vías de investigación para seguir estudando como afectan os disruptores endocrinos á endometriose e tamén o resto do ciclo menstrual, porque tamén está asociado con alteracións que se pode ter nun ciclo menstrual dunha muller que non teña endometriose. Claro, Entón, exactamente. É que é bastante interesante. ao final, sobre todo, cando falamos de enfermidades así que o que diste, que realmente están ninguneadas, porque hai máis de 2 séculos que se descubriu e seguimos igual. Entón, nestes casos é super importante recopilar toda a información que temos para, polo menos, ter unha referencia de cara a onde dirixirnos. É o que diste, que abre moitísimas vías de investigación. E outro punto que me pareceu tamén bastante chamativo deste tema da endometriose é que, claro, afecta a mulleres, digamos, en idade fértil, porque son as mulleres que menstruan. Cando xa se chega a menopausia e se detén o ciclo menstrual, pois xa se deixa de sufrir esta dor, esta endometriose, porque é un proceso, o crecemento dese texido endométrico onde non debería, ten influenza hormonal. Entón, en canto paras de estar baixo o influxo destas hormonas, tamén para de medrar e, polo tanto, para de doer. E o que pasa é que o tratamento que se lle dá habitualmente é a pílula. A pílula anticonceptiva adoita ser o tratamento para esta endometriose, porque a pílula o que fai é deter o ciclo menstrual natural e mantelo sempre na mesma fase para, bueno, non se ovula, o caso é que o óvulo deixa de funcionar como tal, entón non hai un ciclo menstrual ao uso. Entón, polo tanto, como non estamos sometidas ás nosas propias hormonas e ao ciclo menstrual, pois detéñense esas dores tan terribles. Pero claro, entón entramos no paradigma de que pasa se queres quedarte embarazada ou estás pensando pois en ter descendencia. Pois que non poderías, porque xa en sí a endometriose produce infertilidade nas mulleres que a padecen, porque o que pasa é que este texido anormal non é favorable para que se implante o embrión e non é favorable para que se desenvolva un embarazo de xeito natural. Entón, as mulleres que teñen endometriose son infértiles na maioría dos casos e tamén o tratamento que se lles dá vai nas manter infértiles porque é a pílula anticonceptiva. Entón, tampouco se van quedar embarazadas. Entón, pois é un problema de planificación familiar bastante grande para estas mulleres que sí que teñen o desexo pois de ter descendencia. Entón, habería que afondar moito tanto no diagnóstico como na investigación de futuros tratamentos para poder rachar con esta concepción que se ten de como tratar a endometriose que é coa pílula, porque sí que é efectiva, detéñense eses dolores e ese crecemento de texido endométrico, pero non se soluciona o problema da infertilidade. Así que, bueno, é que chama ao ceo que se precisa continuar afondando nesta cuestión. Sí. E de feito, sobre o tema embarazo e endometriose,
hai algo bastante curioso que sí que, bueno, curioso por dicir unha palabra, Sí. pero sí que é certo que a pílula adoita ser o tratamento habitual, pero aínda hai médicos que lle din ás mulleres as que lles acaban de diagnosticar endometriose que proben a quedarse embarazadas a ver se así se lles vai a dor. Entón, xa é como outro extremo, porque moitas veces son mulleres, eu que sei, de 25 anos, que sí, que podes quedarte embarazada con 25 anos, pero non teñen en conta os teus desexos. E isto pasa moito tamén co tema das migrañas. As migrañas están moi relacionadas co ciclo menstrual e, de feito, hai mulleres e outras persoas que menstruan que teñen migrañas cíclicas xusto antes de menstruar. A cura adoita ser quédate embarazada e o mellor se che pasa. O mellor. Xa ti verás despois que tal. É que iso demostra un gran descoñecemento por parte dos profesionais porque non está o suficientemente divulgada esta información sobre a endometriose ou sobre as migrañas e tamén, aínda que os profesionais teñan conciencia de como funciona ou cales poden ser as posibles causas, non teñen outra alternativa porque se non está descoberto e non se coñece outra forma de tratamento tampouco lles poden ofrecer unha solución. Entón, é un círculo que se non se investiga non se acaba. E de feito, unha campaña que se fai en moitos países para visibilizar esta enfermidade é que mulleres famosas digan que a padecen para que se visibilice un pouco e se faga como un chamamento a investir nesta investigación. Entón eu, antes de conectarme, estive facendo unha búsqueda de que mulleres así famosas declararan que teñen esta enfermidade e atopei que Hillary Clinton padece endometriose, Chenoa padece endometriose, Marilyn Monroe padeceu endometriose e, de feito, tamén outro tratamento que se dá ás veces cando xa é unha dor moi lacerante que nen siquiera coa pílula podes deter que xa está nun estado moi avanzado é ou extirpar abrir a cavidade pélvica e extirpar ese texido que está onde non pertence ou xa directamente extirpar todo o sistema reproductor, os ovarios, o útero e todo para que se deteñan as hormonas que están producindo o crecemento dese texido, que foi o que se lle fixo a Marilyn Monroe, me parece que lín agora no artigo este que abrín. Entón, sí que é unha campaña que eu creo que ten bastante poder porque visibiliza que existe, vamos, porque moitas veces está infradiagnosticado e outras moitas silenciado. Iso de extirpar o útero e todo tamén foi algo que se lle fixo a Lena Dunham, que tamén tiña endometriose. Tamén me aparecía así no artigo. E que eu son bastante fan dela. Eu lembrome cando fixo público precisamente por isto, que tiña endometriose, que ia operarse e todo, a criticaron moitísimo, pero moitísimo, dicíndolle que ia destrozar a súa vida e como podía poñer por diante a dor que tiña, o sea, preferir eliminar a dor a ser nai. E pareceume super horroroso. Sí, é verdad. Punto número 1, a que te metes? Porque a súa decisión Non che importa? para o que la queira, ela saberá a dor que sinte e as preferencias vitais que ten. E punto número 2, demostra un gran descoñecemento do que ela probablemente estaba padecendo. Exactamente, porque é que eu non creo que ninguén decida pasar polo quirófano a que lle extirpen órganos, pois, bueno, que me doe un pouquiño e prefiro non telo. Sí. Pois non. Se lle pasara con outros tratamentos non acabaría someténdose a iso cos riscos que conleva pasar por un quirófano. E de feito, bueno, isto que comentabas agora de abrir e extirpar o tecido e que tamén se abría para diagnosticar, digamos que a única forma de diagnosticar o problema que tivías era que era moi invasivo precisamente polas infeccións e todo isto, que isto pode pasar en calquera operación, pero neste caso, precisamente como o endometrio que crece fora está inflamado, unha operación é un proceso inflamatorio. Entón, o que pode facer é que ti retires ese tecido que está inflamado e logo pechar
esa inflamación o que faga sexa reactivar os focos que non poideches quitar ou os que van a aparecer despois. Entón tampouco é que sexa o máis Sí. ideal. Adoita ser o último que se recorre, pero como ti ben dis, pois pode ser que reactive eses focos e que non que sirva para ese momento, non? Pero que volvas a iniciar o mesmo proceso. E que ademais pode medrar en moitos sitios, porque estaba aquí revisando o que os meus apuntamentos da charla de Pilar Peñarrubia, e claro, ese tecido que sae da cavidade uterina, que é o endometrio, pode medrar tanto nas trompas de falopio como no intestino, como nos riñóns. Entón pode provocar inflamación prácticamente sistémica en moitos tipos de órganos. E de feito ten varias fases, como que ten unha fase inicial na que, digamos que ainda se pode atallar a tempo, e despois xa ten unha fase máis avanzada na que ese tecido está cada vez máis inflamado, cada vez medra máis e cada vez é máis difícil de telo. Así que Sí. pues, é un problema bastante grave para as mulleres que o padecen. E de feito, o tema de que medre nos intestinos e todo isto é que iso está moi preto da cavidade vaxinal. Entón, agora mesmo que estamos nun momento no que a copa menstrual parece que para todo o mundo non sei, unha maravilla, realmente moitas das mulleres que teñen endometriose e que teñen ese tecido nos intestinos non poden utilizar a copa, porque o que fai é facer presión na cavidade vaxinal e facer presión nese tecido que está inflamado, entón provoca unhas dores super insoportables. Claro. E que tamén Entón, o que me chamou moitísimo a atención é que, claro, como é tecido endométrico, aínda que este noutro lugar que non sexa o útero, e está sometido ao influxo das hormonas do ciclo menstrual, cada vez que temos a menstruación e, polo tanto, sangramos, todos eses mini tecidos que están medrando por outras partes tamén sangran. Entón, iso é pues, unha dor sí, comeza a lacerante e un estenderse, problema. claro. Sí, sí, totalmente, porque claro, se está, pois o que dis ti, nos riles, cando eso comece a sangrar, a sangre non ten por onde saír. Tamén. Entón vai estenderse polo corpo e pode ser que provoque máis focos. Claro, iso Entón, é ciclo tras ciclo, un risco máis de que a enfermidade empeore. pois sí. Hai pouco tratamento, porque xa dicimos eso, a pílula. Pouco, e moitas Pouco veces ou nada. pouco funcional. Xa. Así que, bueno, máis investigación e chegaremos a saber mellor por que se produce e como detelo. Pois sí. Bueno, o último xa que te quería preguntar era que como crees que se podería divulgar mellor sobre ciencia, porque eu creo que o que dicías ti co tema dos concertos, que moitas veces é a sociedade a que ten que empuxar para que esas investigacións se realicen. Eu creo que a divulgación é como a mellor forma de que a poboación colla consciencia de que ten que empuxar para que estas investigacións se fagan realidade. Entón, como se podería divulgar mellor? Eu creo que é moi importante ter como, digamos, focos de divulgación de proximidade, digamos, porque moitas veces a maneira na que chega a información a ti, sexa do tema que sexa, pois empezas nun novo instituto, pois a xente de cursos superiores contache, pois mira, isto funciona así, ou empezas a universidade, xente de cursos superiores, pois contache, pois esta asignatura vas dar isto, vas ver isto, esa é a forma na que ti te vas informando de cousas que van suceder na tua vida a continuación. Entón eu creo que ca divulgación se puidera pasar algo semellante, que existise unha rede de profesionais ou de xente formada que realmente sabe sobre os temas e se adica pois, a contalo onde queira, na súa casa, pois xa informa aos seus familiares, no seu círculo de amigos, pois xa informa ao seu círculo de amigos. E agora que as redes sociais é que temos esa posibilidade elevada pois a un expoñente moito maior, porque podes chegar, ti, por exemplo, coa túa conta, pois xa podes chegar a moita máis xente que non é o teu círculo cercano, eu camiña pois o mesmo. Entón, se a xente que realmente está interesada en facer esa divulgación do coñecemento se abre o seu círculo próximo ou se anima ás redes sociais tamén a contalo, pois eu creo que, aínda que nos números non vexa que chega a unha gran cantidad de xente, a xente a que chega pois xa lle está marcando unha pegada. Entón eu creo que esa é a maneira
de poderlo estender pois un pouco dende a base, porque moitas veces pois fixámonos en divulgadores que chegan a moitísima xente e fan unha labor moi importante, pero non só teñen que existir eses titáns da divulgación, senón que cada un na súa escala e no estrato no que se atope pode deixar pegada no seu redor. E ademais que iso logo funciona como unha cadea, porque claro, ti a xente que chegues coa túa conta, logo esa xente pode recomendala ou falar deses temas ou falar do que aprendeu con familiares, con amigos, e ao mellor eses amigos pois falan con outros, e ao final é un pouco a forma de ir estendendo o coñecemento. Sí, crear rede e crear pois comunidade eu creo que o que pode facer que ese coñecemento pois estenda o mellor posible e coñezamos pois estas problemáticas que moitas veces o non afectarnos a nós non as coñecemos, entón paramos como esa transmisión do coñecemento. Totalmente. Para eliminar os nesgos de xénero, tanto na divulgación como na investigación. Que faría eu? Pois eu xa o intento, pero claro, a pequena escala. Pois eu creo que para eliminar nesgos é moi importante facer as cousas, ocupar os espazos e facer as cousas. Porque se ti ves que hai un campo maioritariamente poboado por homes, pero ti és unha muller e queres, gustache ese campo, pois o que tens que facer é facelo. Poñerte aí, estar no sitio no que ti queres estar. Que moitas veces o que pasa é que por moito que ti queiras, hai barreiras que impón a sociedade ou certo tipo de políticas ou certo tipo de leis que ainda non están de todo na igualdade que che impiden. Pero ti o que tens que facer é poñerte no sitio no que ti mereces estar e no que ti queres estar, porque é pois, o que a ti che gusta e o que ti queres facer. E según vaya subindo nesa pequena escaleira do que é a tua vida, pois iraste enfrontando a distintos problemas que hai pois, por a sociedade patriarcal na que vivimos. E o que tens que facer, bueno, o que eu penso que está ben facer, pois é comunicalos e contalos para que a xente que veña detrás de ti pois saiba o que se vai enfrontar. É un pouco parecido ao que pasa tamén co coñecemento, que se ti sabes de antemán o que te vas enfrontar, pois xa te vas ir preparando para eses problemas os que te vas ter que enfrontar. Entón, sí, por exemplo, a min inspírame moito a entrevista que ti tiveches a última vez con Andrea Muras de Ciencia Miúda, que conta pois varias problemáticas os que se enfronta unha muller na carreira investigadora. Pois eu, que estou aínda nunha parte moito máis baixa desa escala da carreira investigadora, comezo a aprender a problemática a que me vou enfrontar, pois xa podo levar moitas máis armas e moitas máis iniciativas pois para superar esas barreiras. En cambio, se eu non sei nada e vou pola vida pois co que me vou atopando, pois vaime costar moito máis, porque non teño as ferramentas ou o coñecemento necesario para enfrontarme. Entón, pois eu diría esas dúas cousas, ocupar o espazo que ti te mereces e onde tes que estar, e se non podes, pois facer ver por que non estás podendo, cales son as barreiras que te están impedindo, como está montado o sistema para que ti non poidas chegar a esa posición. E sobre todo, decatarte desas pequenas cousas e dicilas. Porque, por exemplo, esta semana tiven un curso sobre pois, unha técnica bastante específica, sobre Western blot para o laboratorio. Eran 5 días, 5 ponentes. Pois todo eran homes. A mí eso non me parece normal, porque se o 50% da población son mulleres e hai moitas científicas, como nun curso non hai ninguna muller neste caso. Tamén saíron onte os cursos de verán da Universidade Complutense. Tamén eu xa teño este chip e estive me fixando. Pois de 70 cursos que hai, só hai 10 directoras de cursos. Iso non é igualdade, nin é ningún tipo de feminismo, así que decatarte desas pequenas cousas na túa esfera, facelas ver, a min xa me parece que estás facendo un cambio e que estás pois, tratando de combatir eses nesgos que pode haber na ciencia. Sí, totalmente, que é super importante falar porque a partir de onde se crea o cambio. E pareceme super guai que fales de ocupar espazos porque justamente onde pola noite, antes de dormir, estaba lendo un ensaio sobre sobre o androcentrismo na medicina e precisamente o que contaban era facían un pouco unha metáfora de que as mulleres o que se intenta é que ocupemos o menor espazo posible e isto vese, por exemplo, cando temos que cruzar as pernas os homes as levan abertas, pois nós ocupamos menos espazo.
cando temos que, bueno, esta obrigación de facer dieta e estar super delgadas, realmente estamos ocupando menos espazo e pareceume super De guai quen é porque ese é ensaio? super acertado. De quen é ese ensaio, perdón? Que me anoto para a Pois miña justamente vida. de María Reimóndez. Ah, mira. Adecuado. Pois sí, últimamente estou lendo moito de María Reimóndez e gustame moito o de este último que sacou, o de Cobiza, Mm. gustoume Eu moitísimo porque ten ese moitas teño super implicacións. pendente e xusto vin que o estaba recomendando onte Sí, e deixeino aí apuntado. porque ten, é claro, unha historia de ficción, pero ten moita reivindicación feminista, ecofeminista, ecolóxica, os escenarios nos que plantea esta novela pois fanche pensar moito realmente ao tempo que é super entretida porque pois é novela de ficción moi entretida pero con mensaxe a min o certo é que me gustou moito A min se que pode ler outra me encantan eses libros que realmente a ficción está super entretida pero que teñen ese trasfondo que realmente estáche cambiando a visión da vida sen que ti te estés dando de conta. sí, totalmente outro podcast que me fai reflexionar un montón sobre este tipo de cousas e que nunca perdo a oportunidade de recomendalo, que tamén falan un montón pois de ocupar espazos, de que se acabe eso de estar quieta e non molestar, porque non é a túa función vital. De forma semanal, ideal total, que o leva Lucía Ligmaer e Isabel Calderón, sae cada 2 domingos, me parece, está en Spotify en outras plataformas, e a min, bueno, encántame, porque aprendes moito culturalmente sobre moitas figuras femeninas, da literatura, do cine, do teatro, e ao tempo, pois, colles moita conciencia de, pois eso, de ocupar espazos, de loitar polo que teu e de facer por ser. Justamente. É que ao final é o que nos queda, porque por moito que se diga que non hai que seguir loitando, é bastante mentira, seguen pasar cada cousa Sí. o que diste o dos cursos e as directoras que de vergoña total. É que iso velo en todos os lados. Sí que é certo que coas loitas anteriores do feminismo se acadou moito e gracias a iso nós agora temos as ferramentas para leválo máis aló, pero é que non se acabou, porque velo en moitas pequenas cousas. Sí. Porque Que iso, que nin sequera fai falla que vayas moi lonxe ou a cousas super grandes, senón que no teu día a día daste de conta de realmente o problema que hai. pois sí. A verdade é que este podcast quedou bastante triste entre a endometriose e agora isto. No, pero agora isto último é un chamamento á acción. Isto xa é máis cara arriba, pero si, a endometriose pois, realmente é unha realidade bastante triste polo pouco diagnosticada e pouco divulgada que está. Pero bueno, se podemos facer algo para contribuir a que iso cambie, pois tamén é un punto positivo. Sí, e que ademais moitas veces e pasa con todos estes temas que estamos falando, dache tristeza por ver, o sea, por pensar en todas as persoas que están sufrindo por isto, porque non se acadaran os niveis suficientes de investigación, pero logo ademais a min polo menos dame moitísima rabia pola impotencia, porque realmente sentes que non podes facer nada. A min dame moitísima rabia. Xa, pero bueno, xa ti fas moito por todo o que é a divulgación do ciclo menstrual, por exemplo, así que eso xa é un punto que te levas para aplacar un pouco ese sentimento de impotencia que realmente moitas veces é moito, é moi abundante. Sí, é que tamén co tema do feminismo, por exemplo, no podcast anterior, cando Andrea me contaba todos os problemas que tiña, inclusive que a despediran por ser nai, a min dábame moitísima rabia, porque realmente é algo que non podes cambiar. Xa, eu cando nos contou iso tamén porque estivo nas xornadas do 8M de Twitch en galego, quedamos todas abraiadas, porque xa nin sequera por ser nai, senón por ser futura nai, por quedarse embarazada e non poder traballar con certos, bueno, neste caso bacterias ou certos reactivos, que é normal, porque é protexer a túa saúde e a da túa descendencia. Teria que estar, vamos, asumidísimo. E ves que iso está pasando, que está pasando en organismos públicos e que está pasando sen ninguna consecuencia, e claro, quedaste...
E ademais no que se coñece como o primeiro mundo, porque claro, moitas veces cando dis que cando falas da situación das mulleres, bueno, eso en outros países, aquí no. Sí, sí. Non fai falta ir lonxe para ver injustizas que probablemente en outros lugares serán incluso máis flagrantes, pero non quita que aquí non as haxa. Totalmente. Non sei quen falaba disto, que noutros países, digamos que consideramos en vías de desenvolvemento, tamén se facía como esta exclusión das mulleres dos espazos, no sentido de, pois non poden conducir, non poden, eu que sei, ir soas pola rúa, non poden ir a un bar a beber, non sei, estou así inventando un pouco, pero imagino que todas estas cousas pasan. E que no primeiro mundo realmente o que se daba era unha exclusión digamos, do coñecemento e da sociedade. O que pasa é que non me lembro agora de quen era. Sí, claro, Pero bueno, que ao hai final, dous tipos. claro, a cultura e a sociedade na que te moves condiciona a forma na que te exclúen, pero ao final seguenche excluindo igualmente. O que pode ser o que diste máis físico ou máis intelectual ou social de non poder acadar certos postos ou non poder acadar certa estatus social. Seguen sendo espazos, só que uns son físicos e os outros non o son. Son máis abstractos, pero ao final é o mesmo. Bueno, pois pola miña parte non teño nada máis que preguntarte. Se queres dicir algo que che quedara aí con ganas. Nada, pois eu moi contenta de ter aprendido máis sobre este tema, que, bueno, rachouseme un cristaliño na cabeza porque non o coñecía, certo que agora pois serei moito máis consciente da endometriose e da cantidad de persoas que o sufren, que moi contenta de estar convidada hoxe aquí, certo que o pasei moi ben, pareceme que quedou bastante interesante, aínda que un pouco de baixona, non? E xa só facer un pouco de autopromoción que nunca ven mal, non? Porque xa que estamos aquí todas facendo como unha xira polos distintos podcasts que hai en galego, que me fai moita gracia porque Iria Veiga nas Women's Planers, Iria Veiga en Pingando. Bueno, é que Iria está en todas partes. Sí, Iria, porque a Iria hai que escoitala en todas partes, entón é normal que a conviden a todas partes. E así, nada, é un pouco de promoción que os luns, normalmente ás 8:30, estamos no Twitch de Ecos de Xigantes, que estou eu, Carmela Cela, e dous compañeiros, pois Diego de Naturiza e Darío de O Son das Ideas, e facemos pois divulgación sobre distintos temas de ciencia, a veces facemos un concursiño entre xente que nos vende convidada, e, bueno, pasámoslo moi ben en xeral, pasámoslo moi ben, e, pois, convido vos a que nos vexades. Tamén o pasa moi ben a xente que o ve. Ai, sí, alégrame sabelo. Así que esos luns, 8:30, normalmente, Ecos de Xigantes. E, bueno, nas nosas redes sociais, pois xa o imos dicindo. Eu creo que non teño máis promoción polo momento. E moitas grazas. Encantada de que fagas promoción aquí, a verdade. Grazas por deixarme ocupar este espazo que é Pingando, que tamén eu disfruto moito escoitando e agora, pois, participando tamén. Se non queres perderte ningunha entrevista, suscríbete a Pingando no teu reproductor habitual. Recorda que tamén podes seguirme en Instagram, @pingando_gal. Moitas grazas por chegar ata aquí.